a idea dun rural que somos capaces de imaginar para o porvir, pero que parte de algo que é o máis antigo que temos, non? E o máis profundo que temos, non? Entón, emprendemento social, en acción, exhibición de capacidades, que son componentes necesarios para construir un futuro sustentable. É un pouco tamén a matriz desta agrupación, non? E aí temos a capacidade de manexo productivo do territorio, productivo, e iso é un concepto amplísimo, como moi ben se estuvo dicindo aquí pola mañá, non é solamente esa echar a terra como era antes, non? Son moitas máis cousas, antes tamén eran máis cousas, como tamén se dixo aquí. O coñecemento transgeneracional do medio e do seu manexo de medios complexos e diversos e onde a capacidade de adaptación é fundamental das persoas, pero tamén das producións, que haxa proxectos ambiciosos pero sustentables á vez, que a idea das alternativas é unha idea que circulou moito nos anos 80 e 90, e todos os que se dedicaron a estes asuntos oían falar constantemente de alternativas para o mundo rural, de alternativas productivas, e non é tanto un problema de alternativa como de sustentabilidade e de anclaxe, non? E comunidades capaces, claro, o sea, ten que haber xente que o faga, e en comunidade, porque ninguén actúa só. É dicir, os individuos poden ser empresarios agrícolas se cubren unha ficha, pero en realidade interaccionan cos veciños e se teñen bens comunais que xestionar non digamos xa, non? Iso foi o que buscamos en Revolta, identificando o que chamamos EPIs, non? Bueno, identificamos e cartografamos experiencias productivas inovadoras no rural galego que poidan ser, definimos que tiñan que ser para que tuveran interés, remuneradoras, valorizadas, servir de exemplo, ser reproducibles, sustentables e integradas nas comunidades e nas lógicas dos comuns, non paracaidistas. Bueno, aquí está declamando o noso amigo Xosé Luis, e a Queixal era un pouco un modelo, incluso foi o sitio onde nos reunimos no primeiro momento, etc. Identificamos 42 EPIs ao longo do ano 2015, bueno, e anteriormente, en dous procesos, que tamén, desde o punto de vista do método, ten sentido. Un proceso proactivo, con dúas sesións de traballo, unha en Arqueixal e outra en Bueu, OMS, espacios distintos e contrastados, ¿no?, do coste de interior. Nun caso houve 16 iniciativas, foron escollidas, seleccionadas por nós para que se presentaran, e noutro 9, e logo, bueno, non temos por que supoñer que nós o coñecemos todo, ¿no? En realidad coñecemos moi poucas cousas. Fixemos unha chamada aberta e ali se presentaron outras iniciativas que se identificaban como coa nosa petición de EPIs e se presentaron algo máis, porque ao final algunha non encaixaba en absoluto, pero unhas 17. En total 42, ¿no? Cal era o objetivo? O que nos perseguíamos, bueno, aparte de que generamos relacións entre esas iniciativas, ¿no?, e sinapsis, e agrupacións, e comunidade entre eles, e cousa que nos agradeceron moito, sobre todo despois de Dalí. É dicir, o que nos pedían era: cando volvedes a facer isto? E por que non o facedes outra vez? E mira, bueno, que iso non é o noso traballo, como decir, mira, nós facemos outras cousas, e isto facémolo porque temos o financiamento, podemos facelo, notamos que hai demanda, ten sentido, interésanos, ten que ver con o noso traballo en conxunto, pero o que nos queríamos era, bueno, non identificar a EPI ideal e modélica, pero, digamos, por decirlo aquí, xa que estamos nunha facultade, eso era un pouco a idea, ¿no?, desde un punto de vista requintado, destilado e experto, ¿no?, despois dun proceso moi riguroso de esculca, ¿no?, e iso era o que facíamos, eso era o que intentamos facer na segunda parte da Revolta. Entón fixemos alguna actividade máis, como esta de eu gosto de fellar en Transliste, aí en Láncara, na idea de unha especie de EPI colectiva, é dicir, todo o mundo en Galicia sabe fellar, sabe amañar as cousas. Non había carpinteiros, ferreiros, tamén había, pero a xente nas casas facía de todo, amañaba radios, televisións e sachaba as patacas, ¿no? Bueno, pois, esa comunidade tan moderna de makers, ¿no?, que nos traducimos por fedelleiros, os makers, que están tan de moda, trouxémolos ao mundo rural e aí se produciu unha sinapsis bastante curiosa, ¿no? Bueno, o proceso de indagación, non quero aburrirvos con isto, pero sí quero transmitirvos que foi un proceso longo, durou 4 anos, foi riguroso, fixéronse preguntas, participaron moitas persoas dos 7 grupos, non o calculei, pero pode que unhas 50 persoas en total, non? Investigadores, quero decir, investigadoras. Houve sesión de traballo coas EPIs, onde elas chegaban ali para presentar a nosa demanda, non iban a contar a vender o seu produto, iban a responder a preguntas que non lles fixéramos. Logo se estableceu un proceso de diálogo e un proceso de respostas por parte das... O que nós queríamos era, por decirlo en términos convencionais, avaliar as EPIs, ¿no?, pero non dunha forma, digamos, mecánica e
frías, onde dunha forma bastante máis complexa e máis singular tamén, non? Pero obxectivable. Bueno, logo unha avaliación, unha valoración global de revolta, incluso unha análise factorial de datos obxectivos, que intentamos introducir tamén, e, bueno, e a partir de aí se definiron os factores para considerar unha EPI, para considerar unha experiencia productiva e innovadora, non? Todo isto está en borrador, porque efectivamente, bueno, isto intentaremos publicarlo, tamén se hemos elaborado e daremos conta de él, non? Este é o resultado, non? Sobre o que discutir, non? Os factores a ter en conta para considerar unha experiencia productiva e innovadora son complexos, son diversos, teñen que ver con esa garantía de reproducción, tamén con esa capacidade de inserción no medio, na comunidade, e ese diálogo, o carácter remunerador da experiencia, por suposto, non hai nin que decilo, é obvio, non? E está además medido e avaliado. E o que nos salen son, pois, das 45, 10 experiencias diversas que nos parecen especialmente singulares e reproducibles en diferentes ámbitos, non? Que é esta escolla. Bueno, o de menos cales, non? O que sí que vos quero facer agora é unha presentación moi rápida de algunhas delas para que teñamos todos unha idea da diversidade de iniciativas productivas innovadoras e remuneradoras e reproducibles que están tendo lugar no agrogalego. Un pouco sobre a seguinte idea. Kodak desapareceu, non? Quen iba a imaginar que iba a desaparecer Kodak? É dicir, se nos lo dicen cando nos compramos a primeira cámara, non o creeríamos, non? Desapareceu por razóns tecnolóxicas, de obsolescencia, por razóns empresariais, por razóns... Era a fundación moderna da fotografía de masas. Desapareceu. E o seu lugar foi ocupado por isto. E por multitude de iniciativas que se foron acumulando e que eran pequenas e que naceron nun garaxe, como se suele dicir sempre, ou naceron uns rapaces que non os querían na facultade porque eran moi ruidosos e bebían, non? Bueno, pois non é o mesmo, pero sí que é certo que interesa saber que de novo temos no noso mundo rural para poder, digamos, atender a todos os problemas que aquí sabemos que existen, ou a todos os retos, non? A todas as necesidades de futuro, nunha lógica remuneradora e autónoma. Un dos criterios, unha das conclusións que algúns sacamos, outros non, porque somos diversos plurais e sacamos conclusións distintas. Que hai unha parte importante destas iniciativas innovadoras que non queren saber nada da administración. Porque a administración non ten proposta para eles, non nos recoñece, non nos identifica, non nos ve, son maiores, son xóvenes de 33 anos, que non son de 29, non son menores de 29, entón non lles funciona eso. Bueno, algunhas cousas que a min personalmente xa estas me chamaron a atención, non? Pois unha experiencia do que eu chamei a innovación pola estética. É dicir, unha persoa que se queda na explotación familiar, que descubre a potencialidade que ten xa non producir leite, sino ademais facer hortos para que a xente de Lugo, que lle queda moi cerca, veña a sachar porque lles encanta, e que é capaz de revolucionar estéticamente unha casa do século XVIII, claro, non hai máis que vela nas fotos de antes e nas de agora, e que o asunto se convirte en tan demandado que hoxe é un sitio onde, aparte de todo o que ele imaginou, esa persoa imaginou, queren celebrar bodas, cumpleanos, ten, digamos, unha vertente gastronómica inesperada, porque non é... En fin, e todo ten que ver fundamentalmente coa estética, coa vocación estética de quen se queda ali para vivir nun sitio cómodo, agradable e, bueno, onde o elemento central é un carballo pois, centenario e unha casa do século XVIII que fixeron os seus tataravos gracias ao millo a pataca no século XVIII. Os fixos ricos sendo labregos. E ele é capaz de reaproveitar todo iso para hoxe. Bueno, hai cousas moito máis clásicas, porque, como decía o gran historiador da agricultura, Ulrich van Bath, o progreso chega externo. Entón, hai unha experiencia de uso do toxo, que son os abonos do ourido, e de iso que se fixo sempre, que eles empaquetan e convirten en algo, digamos, sácano da corte, non para o carro, sino para... non o fan na corte e tampouco sacan para o carro, sácano para uns envases que son vendibles e que, bueno, era unha experiencia coñecida, pero e que ten un recorrido, pero que nos parece, digamos, moi destacable, ¿no? Como veis, son cousas radicalmente distintas. A estética e o que cheira, pois tamén forma parte do cheira natural, non cheira azul. Outra experiencia coñecida, digamos, moito máis convencional e máis clásica, pero que esta digamos, por non foi moi ben valorada,
esta da cooperativa do Campo da Capela, no? De xente moi nova que se empeñou en quedarse aí moi cerca de Ferrol, de quedarse e facer e sacar pois, unhos produtos que están tendo cada vez máis demanda e máis expansión, no? E que fixa a poboación, en fin, é unha iniciativa relativamente convencional, pero non deixa de ser moi innovadora desde o punto de vista do que se está facendo aquí, no? Bueno, que empata con outras, por suposto, no? Os montes de veciños para nós son unha obsesión, para moitos de nós, para moita xente do grupo que traballou, fixo testes e fixeron proxectos, como xa foi referindo Delmiro, e aquí pois, hai unha comunidade de montes de tamén de Carballo sempre aparece en todas partes, pode se ver, neste caso de Friol, que, bueno, nos pareceu poñela como exemplo de moitas outras que existen, incluso hai algunhas máis coñecidas, non? E máis activas, e todas se basan sempre no mesmo, en que haxa, digamos, a mistura entre o coñecemento transgeneracional local e un know-how que vende fora, que normalmente vende pois, agrónomos que non encontrar, que son dali e non encontraron outra saída, ou forestais, ou filósofos, ou filólogos, como é o caso desta famosa experiencia da Estrada, no? De Monte Cabalar. É dicir, non, tampouco hai unha relación directa entre o emprego e a formación, sino na capacidade para poñer en valor recursos dunha forma moi complexa que é o que facemos aquí tamén, no? Bueno, o despliegue de actividades e o futuro que podría ter esta comunidade creo que é bastante interesante. E logo, por fin, a nosa gran inspiración, por menos a miña, que foi Arqueixar, no? Porque sendo unha explotación agraria familiar tradicional, clásica, de un lector de revistas de ecoloxía que é capaz de traducir o que publican en Barcelona ao que hai que facer en Palas, no? E iso foi o que fixo el, e nese sentido nos parece moi revelador, no? E nada máis. Gracias polo interese, gracias por estar aquí. E se tedes alguna pregunta estupendo, e se non, se me permitides, fago un pouco unha referencia final para concluir e vamos para a casa a unha hora normal, non? Que diría os meus amigos. Moi brevemente, gracias pola asistencia, eu creo que intentábamos generar unha mínima expectativa para a presentación, porque do que se trata é de ser coñecidos como iniciativa, non? E creo que máis ou menos na vida posibilidades lo conseguimos, non? A ver, a idea era representar esta orquesta sinfónica, que alguén dixo, no? O máis afinada posible, sabendo que a afinación é complicada e tamén se consigue por tempo e sobre todo cos ensaios, no? Aquí hai unha vocación de aportación, que creo que quedou bastante clara, de aportación desde as ciencias sociais e humanas, e tamén unha realidade de cooperación que nos parece moi reveladora. É curioso que nun país onde sempre se dice que todo o mundo está pelexado, todo o mundo é pleiteador, etc., etc., por lo menos os que estudiamos o pasado, e esta idea saco do pasado, non do presente, o que vemos é todo o contrario. Xente que coopera constantemente na casa, na familia, nas comunidades e nas asociacións agrarias e nas cooperativas, que chegaron moi longe, claro, que son do século XIX, son do principio do século XX, hoxe os instrumentos son outros, non? Por eso se ve no pasado, pero non se ve no presente, uno non creemos que no presente. E logo que estudiamos o pasado, vemos eso a esgalla, non? E esa capacidade de cooperación tamén está en acto aquí, non? E o que ofrecemos, insisto, é a nosa utilidade, que non é que modestamente esperemos que sexa reconocida, é que estamos sobradamente concienciados de que temos unha enorme utilidade que non é ben aproveitada. A nosa utilidade como investigadores e investigadoras, como creadores ou xente que é capaz de responder a retos a través dos seus grupos de investigación, e tamén con un traballo que está bastante consolidado e que é medible, mensurable, e que está nas cifras que se aportan, non? Territorio, bioeconomía, comunidades e os seus recursos, todos os seus recursos, non? Hai miradas diferentes según a especialidade de cada quen, pero desde o relato hasta en que diñeiro se meten os cartos, o sea, en que banco se meten o diñeiro que se gana, todo eso forma parte do que aquí se estudia, non? E logo hai unha cousa final, que unha idea que me deu Delmiro, que me parece moi importante decilo, porque temos moi claro, non? Que é a necesidade de atraer e reter coñecemento e recursos humanos para facer ese coñecemento, non? Porque se non faz nada, pues, a xente se xubila e os novos os formas e marchan,
ou xa solamente formas aos que están fora. Pero esa capacidade para reter hai que construíla, e o coñecemento é un proceso de renovación continua. E se algo aprendemos dos que se chaman científicos experimentais de verdade é que isto digamos, hai unha idade para poder facer as cousas, ¿no? E esa idade, logo hai outra idade para dirixilas, ou para orientalas, ou para aproveitalas, ou para publicalas, pero a capacidade de facer as cousas renovadoras e rompedoras ten que ver cunha franxa de idade, que é o que no mundo académico chamamos o tempo de facer as tesis, e pouco máis, e o posdoctorado. E a partir de aí, todo o demais é consolidar. Bueno, pues, eso fixemos estes grupos, e hai que conseguir retelo, e ademais atraelo. Porque hai muitísima xente que podemos atraer e que estamos atraendo. O amigo falaba de teses que dirixen fora, de xente que vai fecundar o coñecemento e o mundo productivo de la América Latina, e isto mismo se pode decir de moitos outros grupos, ¿no? Bueno, isto é un pouco o que pretendemos, era o que vos queríamos contar, e xa está.